estamos contentos digamos, o que é o entroido que organiza o Liceo, porque sempre, xa digo, a xente pasa ben, veñen familias cos nenos, os adultos, os maiores veñen e pasan ben, e hai moi bo ambiente, un ambiente familiar, digamos, e tal, entón estamos encantados, estamos moi contentos de que a xente que responda e que nós sexamos capaces de facer unha festa que lle guste a xente. Este ano a temática eran videoxogos e nada, a xente pois había de todos os videoxogos que te podes imaginar, había xente disfrazada e iso que non é unha temática ao mellor moitas veces para unha idade ao mellor é moi fácil, pero os que somos máis adultos e máis tal, ao mellor non temos tanta, pero a xente ao final o que lle gusta é divertirse casi o que menos valoramos é que sea un disfraz espectacular ou tal, ao final é as ganas que teñas de divertirte, ti meterte dentro do disfraz e pasalo ben. Eu podo falar xa a nivel personal de onde veño eu e veñen miñas fillas e hai outra xente que ven os abuelos, veñen os pais e veñen os netos, o sea, que hai 3 generacións e mezclanse aquí, pásase de maravilla e non se sinten pois unha festa onde vai moita xente maior, non, é que o pasa ben. Non facemos, o que non facemos é sorteo, ou sea, premios de disfraces, é o que digo, non queremos premiar que veña alguén con un disfraz espectacular ou tal, ou de momento eso non o estamos facendo, porque é mellor que a xente veña e disfrute e despois se sortea unhas botellas de viño, unhas cenas, un tal, a toda a xente que ven aquí a cenar, e que repartir os premios. Valorar un disfraz, home, tamén pode ser nun momento dado facelo, pero nós de momento estamos máis cómodos que a xente veña disfrazada, que veña a divertirse e o que participe da festa, pois oye, pois que haya un sorteo, que lle toque ben, é o que facemos, son sorteos por asistencia.